Ben, di esta proposición non de lei que presenta o Partido Popular que a ausencia ven motivada pola necesidade de que o Parlamento se posicione sobre a implantación progresiva do ensino plurilingüe no bacharelato, FP e outras ensinanzas obrigatorias. O Partido Popular ten urxencia, isto é o máis urxente que ten o Partido Popular a nivel educativo. Vótense, señores e señoras, a temblar. Cando a urxencia debería de estar en realizar unha avaliación do proceso e os resultados de implantación do ensino plurilingüe nos niveis obrigatorios, cousa que aínda non temos. Di o Partido Popular na súa exposición de motivos que Galiza ten a sorte de ser unha comunidade bilingüe. Fáltalle dicir que a pesar do goberno do señor Núñez Feijóo, pero que ademais esta afirmación é unha auténtica falacia. As comunidades non son bilingües, as persoas son bilingües ou trilingües. As comunidades non. Se os galegos e galegas deixamos de utilizar o noso idioma, Galiza non será bilingüe, porque non o é por definición. O é porque a pesar do Partido Popular e a pesar dunha dictadura que o prohibiu durante anos, os galegos e as galegas apostamos por manter o noso idioma. Nun mundo cada vez máis globalizado, a parte máis libre e intelixente da humanidade aférrase cada vez máis á riqueza das diferenzas, á diversidade cultural. Preservar a riqueza lingüística e cultural da terra é o mesmo que preservar a riqueza ecolóxica ou paisaxística para o futuro. O caso de Finlandia, que só desde 1920 o finlandés é cooficial co sueco, antes era unha lingua de familia, mentras a lingua importante era o sueco. O sistema educativo finés exemplifica as características dun modelo educativo bilingüe e plurilingüe. Un enorme respeto a promoción. Promoción efectiva das linguas culturais das minorías, incluídas o sami, que o falan 7.000 personas. O Produto Interior Bruto destinado a educación é do 5,8% en España, do 4,39%, con un aumento en Galiza do 0,07%, mentras que, por exemplo, Euskadi incrementou un 1,22% ou Cataluña un 6,86%. O 97% da educación en Finlandia realízase en centros públicos e gratuitos. Todos os estudantes acaban a escolaridade obligatoria dominando 4 idiomas: finés, sueco, inglés e un cuarto idioma optativo. En Islandia acontece exactamente o mesmo. O islandés leva só 60 anos sendo lingua oficial. E só se fala en Islandia, onde viven 300.000 persoas, menos que na cidade de Vigo. Sin embargo, os nenos islandeses estudian en islandés como lingua principal, pero aprenden ademais danés, inglés e alemán ou francés. Os datos oficiais veñen a demostrar que a diglosía está a deixar o galego como lingua residual. O alumnado de bacharelato e de outros niveis de ensino cada vez teñen menos coñecemento do galego. Ante a caída en picado dos falantes galegos e da competencia no uso automático da nosa lingua, só hai que ver o que ocurre na escolla do idioma do alumnado na selectividade, a situación de exclusión na que está a caer a nosa lingua, tráese a esta Cámara como medida de urxencia un plan de potenciación de linguas estranxeiras. Será por aquilo de facilitar a mobilidade exterior dos nosos mozos e mozas. A urxencia invocada constata coa desidia e a falta de recursos e medidas que implanten o uso de galego nas aulas. Centros de licenciados en galego-portugués están no paro. Ensinar en galego e en castelán non se considera sección bilingüe. Hai tempo que para Xunta o galego, un idioma que nos conecta co mundo lusófono, é un estorbo. Chega con avaliar o uso do idioma e como se está deteriorando o uso do idioma na radiotelevisión galega ou o uso do español nos debates desa entidade. É o nivel de inglés dos nosos ensinantes e dos nosos alumnos destas enseñanzas suficiente para facer este cambio? É un feito comprobable que o actual modelo lingüístico non garante ao alumnado a posibilidade real en igualdade de condiciones de posuir un coñecemento práctico e suficiente das dúas linguas oficiais. Polo tanto, e sea como remata o tempo,
Consideramos necesario reforzar o ensino de otras lenguas con más recursos, más profesorado, ya que hay 400 interinos de inglés no paro, una reducción del ratio de alumnos, pero nunca vulnerar a igualdad de oportunidades entre nuestros estudiantes. Por eso nos presentamos esta enmienda para que antes y previamente a seguir con la implantación de las medidas de ensino plurilingüe en los centros de bachillerato, FP y otras enseñanzas posobligatorias, se presente en este Parlamento para su debate un estudio, una avaliación de su implantación no ensino obligatorio. Nada más. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario.